Calquera dos centos de miles de peregrinos que teñen pasado por aquí no seu camiño a Santiago poderían identificar este lugar. É a igrexa de San Xoán, que recibe na súa maxestosidade os camiñantes desde hai 9 séculos xa. Construída entre finais do século XII e comezos do XIII pola Orde Militar de San Xoán de Xerusalén, a igrexa aglutinaba a función relixiosa e castrense, un modelo único en todo o camiño francés, exemplo do medieval galego. O rosetón, principal sustentador de iluminación na súa orixe, é un dos máis grandes de Galicia, con 5 metros de diámetro e 12 óculos vidrados interiores e 12 exteriores que serviron de reloxo solar no seu momento. Pero a igrexa de San Xoán non sempre estivo emprazada no lugar actual, no centro do pobo no alto do Monte do Cristo. A maior parte da súa vida, ata 1966, pasouna no pobo antigo, na marxe esquerda do río. Cando o embalse de Belesar anegou os dous barrios que formaban o orixinal Porto Marín, San Nicolás e San Pedro, o templo foi trasladado pedra a pedra ata o seu emprazamento actual. En moitos dos perpiaños da igrexa pódense ver con claridade as cifras coas que foron numerados para o seu traslado ao novo emprazamento. De nave única e unha planta, a ábsida consta dun tramo recto cuberto por bóveda de canón e outro semicircular. Tamén un deambulatorio para evitar interromper o culto. No interior a decoración é sobria. Conserva restos de pinturas góticas, un baldaquino do século XVI e unha magnífica escultura de Cristo crucificado do XIV, feito en madeira policromada. A pegada do Pórtico da Gloria compostelán vese presente sobre todo nas súas 3 portadas con esculturas e decoradas cun forte simbolismo románico. Quizais a máis espectacular sexa a orientada ao oeste, de triplo arquivolta e cun Cristo en maxestosidade presidindo o tímpano e rodeado dos 24 anciáns do Apocalipse, portando os seus instrumentos. Un dos mellores exemplos do románico galego e unha visita obrigada para todos os amantes da historia.